The cat sat on the o derradeiro pleno provincial do ano 2015 que terá lugar mañá mercores 30 de decembro aprobará investimentos en estradas dos concellos de Muros e Mazaricos por importe de 489.000 euros. En concreto, a Corporación Provincial dará luz verde ás obras de mellora da capa de rodadura da estrada provincial de P5304 de Avelleira Paxareiras por Torea con termo municipal de Muros cun presuposto de 408.000 euros. O Pleno Provincial aprobará tamén unha partida de 198.000 euros para financiar as obras da nova Ludoteca do Concello de Porto do Son e o acondicionamento dos accesos do exterior. A Ludoteca sitúase no campo da Talaia, nun espazo de 203 metros cadrados dispoñibles na planta inferior do edificio da nova gardería, pero independente desta.